O cerco agarda que a sardiña se abra a comezos de marzo en Galicia. Os profesionais galegos non poden ir a esta especie que si está aberta en augas vascas. O sector cerqueiro de Portosín reclama que a campaña da sardiña, que soi comezar en abril, se inicie este ano en marzo, unha petición que ven motivada por unha razón principal que os barcos de cerco de menor tamaño poidan traballar. Porque os barcos máis grandes marchanos para pa pa costera da xarda e da, e da anchoa ao País Vasco e os pequenos quedan aí a atravesar todos teñen familia, creo que todos teñen que comer uns e outros. Eh chegounos a resolución da do do TAC de sardinha que nos van a dar, temos case a mitad que do ano pasado, bastante complicado porque creo que non é conveniente ni favorable que un mariñeiro teña que comprar a sardiña como se estaba comprando no Golfo de Cádiz, despois pescala, despois vendela. Hai un parámetro que non, que non é o correcto, que é o comprala. O mariñeiro ten que ir a pescala, luchar contra os elementos para poder traela e para que todo o mundo poda degustar. Non hai que comprala, ten que comprar o consumidor, non o que vai pescar. Apunta que dende Europa está se afogando o sector con accións como esa reducción da cota da sardiña para esta campaña. Cerran as vedas do... as zonas de, de Xuralo, están quitando cotas de sardiña, e pouco a pouco os armados están un pouco fartando de tanto problema burocrático, do cal eh, moito a perder a flota. O pasado 2023, a sardiña foi un dos principais ostens do cerco e ante esta reducción de cota temese que a pesqueira peche moito antes, deixando os profesionais en unha alternativa de pesca. A haber menos, menos cantidades, ten en conta que todo un, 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 un unha cadena. Neste caso, no ano pasado, xa con redención de cuotas que obo levamos un déficit bastante considerable aquí na cofradía e xa leva a cofradía tanto levan tamén os armadores isto complica un pouco a subsistencia das empresas. Eh, o, o a pesca artesanal está estáse indo devaluando moito no, tanto no sector pesquero no, no, sector do cerco como outras, en outras artes polas dificultades que nos pon Europa para pescar que apunta que reclamarán a Europa un incremento na cota da sardiña para a campaña deste ano Nos non queremos conveniente que teñan que amarrar os barcos por escasez de peixe. A parte de que eh, os barcos están dicindo que sardiña si hai, que está vendo sardiño por todo o mar. Eh, eu entendo que os biólogos saben un pouco máis que de, de que nós, pero os mariñeiros tamén saben. Eh, creo que de, o mariñeiro ten que ir traballar desde que empeza a traballar o ano hasta que acaba todos os días. E non permitirnos agora que empeza en marzo a campaña de sardiña que non nos vai chegar a agosto, ni a un julio acabará. E despues teñera que comprar, eso é inviable. Os profesionais están a esperar a resposta de Madrid, pero agárdase que se dé o visto bo para iniciar a pesqueira en marzo. O que se estuve falando con o director pena general de pesca, que está esperando a que Madrid dé o resultado, pero si en principio temos entendido que sí que vai a abrir a primeros de, de marzo, tendremos que o día 4, que é un lunes, Eh, con, con ganas de empezar. A xente non fai máis que chamarme para preguntarme que cando se abre, cando se abre. As institucións é o que me están dicindo que están esperando a resolución que diga Madrid no desde este de o tema de que abran unhas zonas e outras non, eso xa xa está reclamado tamén, por, tanto polas federacións como pola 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 cerga, por toda todos a, a, a quen corresponda, eh, creo que é totalmente inviable que estean pescar unha zona eh eh saturando o mercado ou aproveitando esa circunstancia onde os outros non poden pescar. Eso están... nos desde a cofradía estamos totalmente en contra. Mandamos escritos, pero bueno, os que teñen que solucionar iso po pues, serán os que teñen as decisións. As embarcacións galegas aínda non poden pescar sardiña, especie que na zona do País Vasco sí que se está a capturar. En lamenta que Madrid non atenda as peticións realizadas polo sector pesqueiro galego, este luzuso sector mobilizarase para defender o futuro da pesca.